Ola a todos, amigos de Só lles falta falar. Como ben, son Pablo Freire. Como ben sabedes, estes días estamos entregando as chapas pos nosos cans. He visto que hai problemas a hora de colocalas e que hai dudas, pois decidimos facer un vídeo explicativo para facilitar esta complicada labor. Primeiro que temos que facer é escoller o tamaño de chapa. Temos tamaño grande, tamaño mediano e o tamaño pequeniño. As chapas van a estar compostas por unha chapa delantera, que vai ser a do dibujo, e unha chapa trasera. Unha vez escollido o tamaño, eu vou escoller o tamaño mediano, vamos a escribir o número de teléfono, o nombre do can ou o que queiramos que se vexa pola parte esta blanca, que é a parte de atrás do dibujo. Eu, no meu caso, vou escribir o nombre dunha das miñas cadelas co número de teléfono. Moi importante utilizar un rotulador permanente como este, porque se utiliza outro rotulador que se borren as letras, pois vai a quedar borroso cando se coloca outra chapa. Esperamos un momentiño a que seque. Unha vez que vexamos que está seco, ven a segunda parte. Collemos a parte de atrás da chapa e, con un objeto punzante, neste caso eu teño unha punta, facemos o burato, a ser posible, detrás para diante, nas dúas chapas. Moi ben. Unha vez que está feito o burato, vamos a retirar esta lámina, que é a que nos protege da lámina que ten o pegamento. E para que os buratos estén perfectamente alineados, introducimos o noso objeto punzante para pegar unha chapa contra a outra. Así está, perfectamente pegado. Unha vez que estén pegadas as chapas, vamos a coller a anilla, que vai ser do mismo tamaño, independientemente do tamaño de chapa que utilicemos, e vamos a meter a anilla polo burato da chapa. Unha vez que teñamos a anilla colocada, pois, só nos queda retirar as láminas protectoras que temos pola parte de adiante e pola parte de atrás de cada unha das chapas. E retiramos esta lámina protectora. Moi importante colocar a anilla antes de sacar o plástico protector, porque ao colocar a anilla sin o plástico podemos rayar a chapa. E así, listo, xa podedes colocar a chapa no collar do voso can. Moitas gracias a todos. Hasta a próxima.